pasa, parroquia? Como andamos? Hombre, outra vez aquí. Ainda non morrimos, estábamos aquí desaparecidos, pero xa estamos dando callo outra vez. Estábamos recuperándonos. Sí, estábamos, o sea, solo estábamos traballando estas cabezas pensantes. É que senón cómenos a fama. E a mí xa me estaba superando un pouco. Eu tamén estaba fatal, outro día. Mira, voume apartar un pouco porque estou aquí no medio do... Terme medo. Bueno, tamén... A ver, eres un home que impós, sabes? E un home grande, un home rudo. Va, pero eu na realidad, tío, son Pues moi soft, tío. Eu choro con nada. Pois eres moi mimoso, sabes? Sí, literal, a palabra é mimoso. Bueno, o que fixaches esta semana? Vamos a facer un poquito de charleta previo ao programa. Buah, pois esta semana casi me come a fama literal, Fomos alá a Asturias, a terras veciñas. É conociente. Gallegos e asturianos, primos hermanos. Non, mira, é que non se pode, ahora que son famosos non se pode nin estar tranquilo nunha casa ali no medio do monte. Estábamos nunha casa, todo, bueno, aquilo que non sei, había cabras solo. Sí. Con suerte. Solo no brao. E de repente estábamos aí todos tranquilos, sentados, tal, tomando algo, e miramos así pa a oscuridade e decimos, hostia, hai un tipo. E o resto, en plan, como cae un tipo aí? Eu quedo como what the fuck. O sea, na casa que, o sea, tería como un cierre por fora, ¿no? Claro, xusto pegado ao cierre, como nas películas de medo, así un tipo teso. É que ainda por encima que mal rollo no medio do monte. Teso como un jarabullo. E dixo, va, tío, nos en plan, va, non pode ser, tal. E levántase Natalia, en plan, a miña parella, tal. E vai cara ali, e di, hostia, si, hai un tipo. E marcha correndo toda a hostia. E nos en plan, buah. Isto é, o sea... Home, que é de película de terror. Eu estou no medio do monte, hai un tipo por fora acechándome. Entón eu na miña humildade xa pensei, va, está el home de carozo, conoceu un metal, doulle vergonza, ao final arrancou. Fijo que foi eso, sabes? Quérete secuestrar. Pero non contento con eso, dá lá un cacho, rollo, quedámonos sentados ali, en plan, como despistados, pero atentos, sabes? Sempre... Sí, al loro. Ojo a visor. E vexo que ao lado do buxo hai unha figura humana que faz. E dixo, en plan, pero que me cago en Dios faz, sabes, rollo? E marchei atrás dele ali tal. E o tipo arrancou outra vez correndo, pero batíanlle os pés no cu. E dixen, ai me cago, pero isto xa... Hostia, pero ti diplomacia espartana tamén, a ver, arrancaches detrás do tipo. Eu se pillo matabo, quero dicir, pudo-me dar unhas navalladas ou, como dixo un grande, non me matou porque non quixo. Pero a carteira non lle dei tampouco. Hostia, tío, que animalada, Bueno, arrancaches detrás do fulano. Así un pouco resumen, fomos hasta ali a ver que onda. Joder, pero xa arrancar era tarde. Depois fomos dar unha volta ali pola parroquia a ver que había, pero só había gatos Pero que era rollo un pueblo así pequeno, ¿no? Sí, era un pueblo pequeniño. Está ben bonito, moi recomendable. En Ribadesella. Está un sitio moi chulo. O norte todo. E a ruta do Cares tamén impresionante. Non é Galicia, pero está moi chulo. Bueno, eso é ali que son picos de Europa, non? Sí, xa, a verdade é que bastante impresionante. E ti que tal? Eu, a min, como sempre, a vida agarrándome pola pechera. Hostia, non podo máis, Esta semana moi intensa. Joder, pois aí vamos. Deixo-te car noticias logo. Seguimos aí un pouco co tema, ou Bueno, que? empezamos un pouco que sería o programa, entonces. Bueno, isto, a sincronización esta que nos dá, que pasa? Ti tens que beber cando bebo eu, non? No, joder, senón non quedas contento, macho. Vou mollar o caño para falar. Macho. Bueno, no último programa trouxemos moitas noticias, neste non. Pero quero destacar unha que me pareceu surrealista. Bueno, en Brasil xa sabedes que perdeu Bolsonaro e ganou Lula, non? Sí. Bueno, isto xa pasei polo grupo de colegas e tal, pero que increíble. El exfutbolista Donato pide un golpe de estado en Brasil tras la derrota electoral de Bolsonaro. El que fuera jugador del Atlético de Madrid y del Deportivo de La Coruña hace un llamamiento a la intervención militar. Hostia, tío, o puto Donato. En plan, joder, é que agora se non poñamos o vídeo, pero o sea, é un xogador de fútbol, non? Sí. Pero que vendía biblias. Sí. Hostia, Ostras, pero que pasado máis... Que pasado é que futuro é que presente máis extraño ten ese tipo. É que menudo crossover de personalidade. É que sí. Dixo, vou facer todo na vida. E xa está. Hai alguén do Depor no chat que nos diga se Donato era bo ou malo. Vou como persona ou vou como... No, como futbolista, como persona, obviamente xa intuímos que non hai moito por onde sacalo, Era bo. Era bo. Bueno, pois... Vamos a ver, co poder divino sempre vai un pa diante, non?
Se vendía Biblias, eu Buah, creo os que a xogadores clave do éxito. brasileños son todos dese pau Sí. aí. A Dios ver. nos abençoe, a protella, as de Dios. A ver, porque eu creo que ao final en Sudamérica queda moito, sabes? O Sí, sea, son hai máis moita religiosos que aquí, sí, que ti sí, o sea, de calle. De feito, Pode ser. está estudiado porque o dixo eu, sabes? Isto está totalmente fundamentado no en me sale do. No, a ver, sí que ten. Pero sí, o sea, sí, sí. Hostia, eu fai, Sí que é generoso. bueno, isto non me da nada, pero vamos a Bueno, ser racistas. como todo neste podcast, non ven a nada, pero Xa, está bueno. ben. Pero eso, vamos de dando. Sí. Bueno, pues eso, que vira rollo bueno, o sea, era un vídeo en Insta, un rollo deste reel. Sí. Era como dúas modelos que estaban facendo unha sesión e tal. E besábanse, sabes, na calle. E creo que era en Sí. Italia. Sabes, apareceu por ali unha monxa, agarrou unha separou. Ai, vin iso, sí que é verdad. Va, pero é que o mellor de todo eso é Sí. cando vas aos comentarios e ves a un montón de xente latina, bueno, Sí. latina no, e como sudamericana, sí. Bueno, Sí, certo. o sea, en Sudamérica, sí. Pero o sea, nós somos, latinos somos nós. Tamén. Os hispanos tamén. Eu creo que non, o sea, bueno, de América Latina ou digo. Bueno, Pero bueno, eso, sí, que sí, residentes en América Latina. digamos que xente que a media de altura ten un pouco máis baixa Sí, que sí. Europa. Bueno, non podo falar, tampouco. Bueno. Non insultar. Hombre, mide medio metro, A pero... ver, eu creo que máis alto que un azteca. A ver, debe ser. sí, estou por encima da media azteca. Bueno, pois eso, total, que os comentarios había un montón de peña dicindo en plan, no, porque esto Dios non lo ve bien, non sei que, non sei Sí. canto, pero metendo unha tralla criminal, tío, sabes? E ainda por encima en redes que te imagines como que é todo máis moderno, máis progresista, Sí. pois cero, en plan... Que falaremos deso dentro dun pouco. Sí. Despois retomaremos o tema redes. A ver, hoxe o tema principal van a ser as redes sociales. Sí, Temos sí. aí uns apuntes e tal. Bueno. Claro, como falamos de redes sociales, bueno, o de Donato, eso. Donato, la chupas, eres Sí. un cabrón. Como vamos a facer un programa de redes, vamos a facer unha review dos meus highlights en Twitter. Ahora que eres famoso podemos enseñar o teu No, pasado. é que eu xa o fixen para expoñerme, sí, porque sí, sí. en plan, podenme Bueno, joder. mellor digo. ahora que cando te poida comer a fama. Claro, claro, o sea... Sí. Bueno, pois o tema, non? Vamos a facer aquí unha review. A ver, todos estes tweets son de outra época. Eu estou totalmente a cegas. Estou... Sí, William non veo nada. Guíame por aí porque xa preferi non ver nada. Dixen, bueno, a ver que hai. É que é increíble. Medo me dá, Ten en conta que todo isto, joder, tiña, non sei, 12 ou 13 anos. No, bueno, tiña máis. 14, bueno. 2013, 2014 isto, o sea que Sí. tiña 16. No, 18, no, menos. Bueno, vamos a empezar con, bueno, eso de un pouco de comparativa, non? O primeiro tweet o sea, que puxen non é o primeiro, pero un. Estoy tan cansado que me podrían tomar el pulso en los párpados. Cando escribín isto, igual iba en terceiro da ESO. Pero ten en conta que iso pudeches escribir onte. Claro, é que aí está Hostia, a gracia deste tweet. Iso é casi involucionar. Se fala, o sea, se eu pudera falar con meu yo pasado, diríalle, pois Sí. prepárate. Sí. Literal, Bueno, ahora por aquí temos, é que este é increíble, porque eu non sei en que contexto, porque bueno, despois va a ver que hai aquí un pouco de energía incel no que era o meu Twitter, non? Moita energía de incel. Pero é que hai un puto retweet que claro, eu quero creer que eu teñome por unha persona moi lista, entonces, Sí. o sea, eu quero creer que era irónico. Pero ojo, vamos a ver. Retweet de Mariano Rajoy. Hay un hecho innegable. En Cataluña hay muchísimos más catalanes que independentistas. Vale. Hostia. Pero tes... Retuiteando Sí. a dereita sen medo a nada, Sí. Increíble, tío. Daquelas existía redes, pero eu creo que o nivel de exposición, bueno, despois falamos deso. Sí, pero sí. era moito menor, por eso literalmente podías poñer o que te salía dos collóns. Buah, total, aquilo era a jungla, pero absurdo. Buah, en O Twitter... sea, nada que ver con ahora, nada que ver. Hostia, que sobre todo Twitter, joder. A ver, eu aquí teño maladas, Sí. O sea, verémoslo. Pero bueno. Vamos a tirar con outro. La ley Cajide. Estudies lo que estudies, siempre va a caer esa parte que ni miraste. Hostia, tweet de chaval de 14 anos. Sí que ves, aí sí que te reconozo
Sí, sí. O chozos antigo, revolcándome no que sería a miña propia mala suerte, non? Sí. Aparte hai un pouco de listillo, rollo de, sabes, mira, frases elocuentes. Sí. Como poéticas, non? Sí. La lei que sí. Bueno, vamos a empezar a meternos algo inapropiado. Palabras que non se poden decir ahora. Bueno, creo que non hai nada que non se pode decir en Twitch, non? Nada. Drogas. Bueno, recito. Drogas, alcohol, tabaco y putas. Vamos a ser una generación muertas de esas. Y si no, ya veréis. Advirtiendo, Gurú. Ostras, pero tiñas como uns principios supermarcados, aparte, o sea... Sabes os principios? Xa sabías o que iba a pasar. Hostia, tío, pero... Ti veches que nivel de pensamiento colectivo... A ver... Sí, o sea, realmente está, o sea, joder, con 12 anos e tal está ben reflexionar sobre esos temas, ainda que despois non tuvera nada que ver con a realidade actual. Bueno, que ademais, joder, tampouco está ben dicir a palabra putas, pero... Non, a ver, pero... É como, en plan, drogas, alcohol, tabaco e putas. Bueno, eu prostitución non consumo, pero o resto... O sea, é o que me nutre. Sí. Igual estabas predicindo o teu futuro concreto. Literal, eu creo que tamén. O de retuitear a Mariano Rajoy algo significa. Bueno, vamos a proseguir porque teño aquí bastantes highlights, non? Hostia, mira, isto, sabes, é como... Eu cada vez que vou lendo tweets deste, sabes, recórdame unha época da miña vida pasada. Entonces é a polla. Falta mucho... Bueno, esto aparte, un montón de... O sea, tweets en Cervantino. A ver, a muerte. O sea, todo en Cervantino. Sí. Falta mucho equipo, llueve y es en contra del Berta Pastrans. Pinta mal. Pero o sea, que non acabo de entender ninguna contextualiza palabra, sí, mellor, porque, o sea, acabo de quedar... Isto é da miña época de futbolista, chaval. Sí. Bueno, que ti baches época de equitación, de fútbol, de todo, O sea, fixen de todo, non se me daba nada ben, pero un auténtico explorador, Sí. Pois mira, es contra el Berta Pastrans. Berta Pastrans era o Bertamirán. Sí. Pero eu daquelas, en plan, era simpático, era... Sí. El graciosillo de clases. El graciosillo de clases y de redes. Sí. Entonces... daquelas había... Bueno, esto vamos a, ¿sabes? Desarrollar, non? Había un rollo... Voy permitir aquí... Dai, Didi. Había un rollo que era rollo fútbol base, en plan os equipos de eso, sabes, locales. Había un rollo que, bueno, seguirá habendo, non sei, que se chamaba Sigue tu Liga. Sí. E claro, aí en plan despois dos partidos poñían os resultados e os xogadores podían comentar. Entonces, claro, era simpático. Eso tamén é abrir a vida a, sabes? Claro, o odio. Quen tuvo esa fantástica idea? O sea... Hostia, a min díxome en plan xente que os entrenadores a veces miraban, en plan, que rollo castigaban aos xogadores por poñer animaladas e movidas así. Pois sí, o meu recurso máis común, sabes, no rollo de Sigue tu Liga para ofender ao rival, sabes? Porque perdíamos sempre de chosca, pero logo digo, son máis listo que a vos, cabróns. Pero perdimos por factores ajenos, porque eu xoguei de puta madre. Bueno, non bueno, eu que sei, tuve ganos. Eso, en plan, sempre collía e cambiaba o nombre dos equipos, non? Entonces, en vez de Bertamirás, Berta Pastrans, en vez de Villestro, Villatrencos, eu que sei, sabes? Aí é xogo de palabras de... Auténtico listo, sí. Xa apuntaba as maneiras, Bueno, vamos a proseguir. Dalle. O fútbol a nadie lle importa. Bueno, este é o highlight, o sea, de todo o que vai a pasar aquí. Isto é o máis gore, eu creo. Sí. Se viene, chavales. Teñome que preparar. Recito. Bulma es una promiscua. Primero le calienta la polla a Yancha, pero cuando aparece Vegeta se lo tira. Hashtag puta. 5 del 9 del 2013. Buah, esto es sacar trapos sucios. O sea, Esto polo ahora é literalmente mañán estar nunha cuneta. Bah, tío, pero que, a ver, joder. Isto é para que vexades. Isto fora de contexto é totalmente de locos. Sí, está ben para ver o que cambia a xente, Claro, eu póñome como exemplo, non? Sí. Joder, non tedes por que seguir votando yo ao PP, sabes? Claro. Hai margen de mejora, a xente progresa, sabes? Vai collendo ideas. De feito, o sea, poñéndose un pouco serio, das peores cousas que podes facer é reafirmarte sempre no mismo, creo eu. O sea, o mellor que podes facer na vida é cambiar de opinión. Se ti che din como un halago de eres unha persona íntegra que sempre ten a mesma idea,
No, rollo, o que eres xa un retrasado, que non se interesa por nada, ni siquiera se para un momento a reflexionar sobre o que lle está pasando. Claro, é que, por exemplo, bueno, falo de política porque é como máis claro, non? E tal. Sí. Pero que cando cambias un pouco de ideas ou tiras máis por aquí ou vais máis por alá, claro. Dinche, pero ti eres un hipócrita, antes estabas aí tal e agora estás ver, tal. Tío, non é ser hipócrita, en plan, a xente inteligente é a que reflexiona, a que cambia de ideas, a que, sabes, a que pensa. Ti se tes unha idea, defende a capa de espada, non tens que pensar nada. Preparaste un discurso estándar para cada vez que non estés de acordo con algo, vomitalo e xa está. Totalmente. Eso, tío, que cojones é? Bueno, es eso. Tremendo highlight. Por eso desde aquí, desde Lume de Carozo, veña, seguide traballando, parade de votar ao PP. Reflexionar, pensamiento crítico, chavales. Sí, sí, que joder, que podes evolucionar como persona. Mírame a mí, joder, poniendo aquí animaladas. Aquí empeza mira, este tweet é rollo tweet de teño 14 anos, sacudo a troita como un animal e estou máis salido co pico dunha mesa. É que está ben sempre que poñelo contexto, porque ainda que xa puxeras ao principio está ben repetilo, porque senón igual a xente se lle olvida. Sí. Por si hai que facer un clip que este todo, cada tweet que diga un contexto. Sí. Bueno, recito. Si tuviera vagina me pondría un piercing en el clítoris. Sí. O sea, literalmente o sea, que se che pasou a ti pola cabeza para chegar a esa conclusión? Tío, o sea, eu creo que tiña 14 anos, aprendín a palabra clítoris e dixen, voume pasar de listo. E biches, hai xente que pon piercings aí. E dixeches, isto é, sabes, isto é hostia, vou ir de moderno, sabes, que va, é un tweet picante de, joder, miradme, sí, mirade que guai son. E digo clítoris, literal. Pois sí, tío. Foi por eso, porque aprendín a palabra clítoris e tiña que utilizala, porque a min... É que, sí. Bueno, a ver, as cousas está ben, hai que usalas. Ao final... Home, eso dache un plus. Eso non perdes no vocabulario. Hai alguén cos genitales perforados que pode decirse... Bueno, proseguimos. Hostia, isto é que é increíble, tío. É que eu cada vez que... Pero quen eras ti? Claro, tío, é que non te ves reflejado en nada desto. Bueno, recito. Recuerdo los viejos... Tío, é que ademais todo isto, tío... Que sei, tío, é que tiña... Imposible que tuvera máis de 16 anos. No, está claro. Por eu ainda non te conocías, non estaba un par de bofetóns. Nin de coña. Recuerdo los... É que ademais en Cervantino, tío. Recuerdo los viejos tiempos, cuando los botellones se hacían con garrafón. Y, bueno, en realidad no me acuerdo. No me acuerdo demasiado bien, pero los añoro. Sí. Aparte, sabes, ter 60 anos. Sí. Como, o sea, eso está lo escribindo daquelas, que si seguimos facendo botellón moitísimos anos. E aparte eso está lo escribindo con 14 que empezaches a salir. Sí, que igual fura a 3 botellones. Iba a dicir, saliches 2 veces, no, pero na anterior, sabes, xa non é o mismo. Sí, a idea de todo tiempo pasado es mejor, ou sabes, é increíble. Sí. Bueno, vamos a proseguir. O sea, ahora de momento xa vedes que estaba salido como pico dunha mesa, que era un pouco incel, e agora vamos a acabar de expoñerme e vamos a comprobar que tamén na miña... A ver, bueno, todo isto era a época de humor negro de Twitter, non? Sí. Entonces, eu quero creer que cando escribín isto xa tiña algún punto de ironía, pero tal. Bueno, aquí recito. Isto foi unha conversación que tuvamos entre colegas e puxena, non? Non me gusta ese sitio por si viene una horda. Interrupción. ¿Una horda de qué? De gitanos. Hostia, pero o sea, tes as recetas todas para ser unha persona, o sea, totalmente de 60 anos, sí, o acabar de comer con petillo na boca. É que un auténtico cuñado, o sea, receta de cuñado. Bueno, tío, a mí... Hai que ser ordenado, aí estamos. Eso era chudos nesta época. Hai que ser ordenado, sí. Tío, moito mellor ser un cuñado original de dereitas, de odio aos negros, ás mulleres e a todo que representan, tal, que ser un cuñado de izquierdas. Porque hasta certo... Sí, porque ti cando eres un cuñado de izquierdas... Explícame aí o... Sí, porque eu creo que ten que ver así ao mellor algo... ti cando eres un cuñado de izquierdas, eu creo que como que te justificas moito, en plan... Como que
un cuñado de izquierdas non é como un de dereitas que está aí dicindo animaladas e sopla a polla. Sí. Un de izquierdas justifícacho, non? Sí. Porque se quere pasar de lista. Pero justificache un mal, non? Claro. O punto que queres chegar de non teño puta idea do que estou dicindo, No. pero estou soltando para parecer interesante, sabes? Claro, Ese tema. Pensan que sí, o sea, Sí. un cuñado de izquierdas en plan como que che pon a justificación, pero sigue sendo un puto cuñado, non? Calquera tes cuñado puta é idea. casi mellor non tomar un café con ele. Sí. Tamén che digo. Bueno, Sí. a vida é así. A veces poncho pruebas. Hostia, ojo, volvemos a miña época de futbolista, Primeira amarilla... volvemos á época de futbolista e retomamos un pouco de racismo. Vamos a ver. La primera amarilla de la temporada, muy cantada y salvaje. Sí, wow. Pero chinos salen hasta debajo de las piedras. O sea, vale, sigue. A ver, O sea, tal, acaba aí o Sí, tweet. sí. O sea, Esto... como relacionas un tema co outro? Porque, a ver, isto é da miña época de futbolista. Sí. En plan, acórdame, era contra o Belvis. Sí. Había un central que era... Era asiático. Sí. Non sei que era. Sí. Chino. Bueno, porque antes Aquí- eran todos chinos. Claro, o sea, claro. Partimos de- Racismo era racismo pa diante. Sí. Ahora que estamos neste punto, eu creo que xa non podemos volver atrás. Sí. Va, pois o tema que bueno, que nada, que estábamos xogando e acórdame, fixo Sí. en plan como tres, bueno, ao mellor non eran tres, pero imagínate, dúas faltas e o árbitro deixoulle seguir. Sí. Claro, eu quenteime e nada, me tiña unha zambombada que non tiña puto sentido, pero o sea, non fui nin ao balón, nin a hostias. E isto, claro, foi a primeira amarilla da miña vida e o primer tweet que puxen. Ostra, chaval, que animalada. Flipa, E claro, ainda por encima era chino xa, ese odio xa... Chao, hasta mira, el que fin de los tiempos. Chamábase Chao, tío, acórdame. Increíble. Buah, pero Memoria un idéntica, odio profundo, Sí, señor. É que eu dixen alguén estranxeiro, no. Pa que non lle estou pode. pagando a cuota a Vox. Bueno, Xa daquela antes de existir, non? sí. Bueno, a Falange, Bueno, que non sei. os que están agora en Vox O sea, antes estaban na Falange. Bueno, son cositas, non? Bueno, a ver, sí. Prosigo. Cada un... Bueno, claro, porque, a ver, aquí hai moitas cousas, en plan, estos son tweets meus, non? Pero hai un montón de retweets que non puxen porque eran rollo... Bueno, claro, aquí o bromas malísimas... Joder, o que se poñía en Twitter daquela, Aquí o interesante é ver o teu imaginario, non? Claro, o sea, aí a miña obra literaria. Sí. Como funciona a cabeza de Bryce, non? Eu son Eduardo Pondal, prácticamente. Como hilas neuronalmente. Sí. Pois para que vexades que a cousa pode ir a mellor. Sí. Parade de ser tan asquerosos. Poden ser boas personas, sí. Ainda agora, con 40 anos, se pode corregir un. Está máis jodido, pero bueno. Sí. Pero bueno, ti xa daquela tiñas mentalidade un pouco, sabes? De, o ver, botellón eu que- antes era de outra maneira, sabes? O fútbol a tope. Sí. Xa estabas un pouco máis crecidito. É que sobre todo o que iba a decir, en plan, eran un montón de bromas malísimas e todos retweets ás contas de contra o Depor. Sí. En plan, Deportimo ganó el Depor, Buah. non sei que, ganó el Coruña, todo eso, retweets, sabes? Pero é moi típico Pa joder na ao Depor, é moi típico na adolescencia ter unha época de fanatismo total con calquer cousa. O sea, Xa, tío. gústame Justin Bieber. Buah, que Justin Bieber é a hostia falar mal dele que touche unha somanta. Porque Literal. eres tontísimo. Sí, sabes, sí. o sea, a ese nivel de son do Celta, pois o Depor, dios, aquí o revento, o Depor. En plan, poño tonterías todo o tempo en contra do Depor. Sí, é que me soplaba a polla, pero claro, con é que o do calquera Depor cousa, é poñía unha locura. mierdas do Sí. total, E alimentas iso que se volvedes pola calle matádevos. Bueno, en verdad daríamos un saludito Sí, porque éramos todos colegas. Os pero- buenos días, sí. Sí. Pero, bueno, eso, que eu antes en Twitter eso, todo odio contra o Depor. E aquí temos Sí. unha perlita, non? Menuda despedida le dio al Depor a Valerón. Puntos suspensivos. Descendiendo. Ala, marcha pa casa. Que aquí xa non tes que rascar. Turcos a segunda. A ver, ahora se me estou empezando a preocupar. Tiñes un problema serio co racismo, non? O sea, ainda que... No, pero turcos é porque lle chaman turcos aos dos. Xa te entendín. bueno, non me din conta de que turcos era. Xa te entendín, pero en cada tweet metes que se o chino, sabes, que se o turco, que se tal, o sea, un problema serio de racismo. Mira, aquí preguntaron, Will, tú que eres fanático dos triatlóns, ti... É que eu era un parguela, o sea... Pero nunca que cal foi o teu maior fanatismo que dirías, Dios, estou disposto a liar hostias contigo como... É que eu fui unha persona moi neutral toda a miña vida. Sí, non? Sí. É que ti eras moi tranquilo, tío. Eu fui moi manso, o sea, o meu... Mansiño, o meu, sí, eu iba iba a decir así, manso, pero non un pouco. eu iba así, o meu máximo pico facía así, sabes? E non era nin moi para arriba, Sí, era unha onda suave. Era unha onda suave, sí, totalmente. Sí. A ver, eu podía ir a hostias contigo por calquera motivo, pero non...
Podía liarme a hostias contigo sin motivo. Pero, porque sí, se nos apetecía, pois, toscabámonos. Pero non tiña un fanatismo claro como para empezar unha batalla física. Nada, non? No, que va. Bueno, vamos a acabar de humillarme, de destrozar a miña... Veña. Imos a polo último tuit da túa antigua persona. Sí, dunha versión miña, Sí. Esto... Pero está ben, conocer o pasado, ves? Agora ves Sí, os teus erros e vas... errores. É que sí, hai no que ter aí. De feito, deberíamos todos facer unha planilla, ter todo impreso e pejalo aí na parede. Buah, é que... Para estar ben conscientes do que fomos. Bueno, pues nada, cerro con unha broma de simpatiquillo de terceiro da ESO, non? Sí. La trigonometría es erótica. ¿Cuántos senos? Sí. Malísimo. Pois isto publicamos para que o mira xente, sabes? É que era unha puta locura. Pero é que, o sea, eu creo que daquela época en Twitter era o que menos había eso. O sea, eso era a cousa máis suave que podías ler. As cousas que puñías ti. Sí. Era, bueno, eran auténticas animaladas, rollo, insultos, a cousa... os chistes nazis máis exagerados que te poidas botar en cara e así, iso era Twitter nesa época. Joder, o sea... bueno, de feito había unha movida que eran os nazis de Twitter Pero a ver, eu creo que todo eso sí que tiña, o sea, humor negro, joder, é humor, en plan, tiña, era irónico. Que pasa? Que, o sea, era humor negro a discreción. Mira, eu creo que está peor Twitter agora, rollo, ca extrema dereita, que é un medio pa eles, con Trump, con todos estes asquerosos, dando polo cu en Twitter que antes, ahora animaladas de humor, sabes? Eu creo que agora a xente que o didio máis en serio, dame esa sensación, sabes, de que... É que non lle pilla, hai moita xente que non colle ironía, non noto que sea humor, sabes? É que é totalmente, ti pos unha, o sea, daquela puñes unha animalada, como as que, ou algunha como as que puñías ti, ou peor, e ao final tampouco, o sea, eras un tío normal. Xa, sí. Pero é que agora a xente que chega a poñer cousas cerca diso é porque realmente o pensa, entonces é preocupante. Claro, bueno, porque antes soplaba, che, tío, estaba moito máis aceptado socialmente ser un puto gañán. É que sí. E agora no. Entonces eu creo que cando alguén pon este tipo de mensajes de puto gañán, sí. Non é ironía, nin humor, nin hostia, sabes? Que va. Bueno, deches final a esta efeméride. Vamos alá, entonces. Pois entramos no tema principal. As redes sociais. Vamos a tope, redes sociais. A ver que opinades tamén por aquí. Sí. Empezamos, por exemplo, a ver ti que opinas, o sea, como crees que cambiou a sociedade desde a creación das redes sociais? Ou que nós sabemos? Buah, tío. Cambiou moito, pouco, ben, mal? A ver, é relativo, non? A ver, que a sociedade tuvo que cambiar, está claro, tío, porque... Bueno, a sociedade máis ben dentro das redes sociais, porque global afora xa un pouco... Home, no, pero as redes sociais... Realmente sí que abarcan, ao final, todo o que estendeus un pouco, non é como... Bueno, que agora as redes sociais, tío, é como... Ahora é todo. En plan, témoslo moi asimilado, que é algo que temos que ter, sabes? Todo o mundo ten Insta, todo o mundo ten... Ahora eu vou a Asturias, como fomos a semana pasada, e se non subo a Instagram que fun a Asturias, non fun. Sabes? É totalmente como se non fora, só lo sei eu. Necesitas, que non... aparte de ir ti, demostrarlle aos demais. Eso mismo, se non parece como que non fago nada, que estou desaparecido, que tal, sabes? É un pouco... De feito, a xente que ves cero activa nas redes sociais é seguro extraño. O sea, é seguro que están máis felices co resto, pero que é como... É porque non teñen tempo, seguro. Sí, ou non lle interesa directamente, pero parece que están desaparecidos. O sea, que parece que emigraron para Australia, sabes? Sí, e ainda así... Ahora terías que emigrar á Luna para non para estar fora. Pero ti que crees, en plan, cousas positivas que puderon traer? A ver, pois cousas positivas eu creo que a intercomunicación con calquera parte do mundo en calquera momento, poder ver, eu que sei, como vive a xente noutros países, que ao final é información tamén, ainda que a veces se convirta en desinformación. Pois eu creo que se tes un filtro, se a túa cabeza o pode filtrar correctamente o que ves, é super interesante ver como se comporta a xente de todo o mundo, eu que sei, hasta chorradas, imagínate, gusta a moda, pois que roupa levan en Tanzania, pois gustanche os coches, pois que coches se levan ali, pois, sabes, calquera tipo de... ou visibilidade, a nivel de visibilidade, en plan... Eu que sei, agora eu polo menos sigo bastantes contas de temáticas de ciencia, de divulgación. E pareceme super interesante. E de outra maneira, sin as redes sociais, pois non tería iso. Ou faise moito máis empalagoso de buscar. Ademais, eu creo que, en plan, contribúen moito ao rollo este da multiculturalidade, porque, tío, ao final, en Insta, tío, ves
TikToks de indios, de chinos, de... A ver, ainda que non sea un gran TikTok, sabes, un vídeo de mierda, un gran exponente da súa sociedade, bueno, pois, sabes, ves contido de outros sitios, de... Sí, a nivel artístico, como están dicindo aquí tamén, ao final, é super importante, xente que de outra maneira non podría vivir, gracias ás redes sociais. A ver, despois tamén chegas ao punto de que hai tanta xente que a outra boa vese eclipsada por, bueno, e despois tamén o que están dicindo de o novo periódico. Realmente, onde ves as noticias é que son as redes sociais. É bo ou malo, pois aí xa entramos noutro tema. Ao final dependerá do medio, porque... Eu creo que como nos medios convencionais. Depende do medio, pois do contrastado que este... Se ves o que é diario, pois non vai estar moi ben informado, é o que hai, sabes? Despois do sesgado políticamente que este... Sí. Bueno, é que eso nos periódicos é o máis tal, porque, sabes, unha noticia calquera dá un periodista de público e outro de La Razón, sabes? Sí. E depois a noticia non ten nada que ver unha ca outra. Se vas completando. Claro, se vas ao ámbito político pero ainda moito máis exagerado. En plan... Mira, estábamos falando antes en Twitter de que a xente dicía o que lle daba a gana e tal. É que, o sea, que opinas da liberdade de expresión nas redes sociais? O sea... para mí parece que teria que haber libertad absoluta, tío. Sí, e non quero sonar nada liberal, pero a tope, tío. O sea... Ti ahora meterías porno en Instagram, por ejemplo. Non pa ti, que sei que sí. Xo teño. É que... Pero libertad de expresión eu entendo máis como un mensaje, non como... O sea, ti lévalo ao formato escrito de eu opino isto. Claro, expresar unha idea, non? De eu son nazi. Non, imagínate. A ver, claro, é que, bueno, eu dixen libertad total, pero bueno, é que hai moitas ideas que contribúen ao odio, non? Ti se eres... Claro. É que se eres racista, se eres homófobo, se eres un puto misógino, tío, que hostia faz poñendo nada. Eu teño días. Sinceramente, eu teño días que digo, cada un que publique o que lle dé a gana. Eu teño días que digo, liberdade a tope, que cada un puño o que queira, a burrada máis grande, porque entendo que quero chegar a pensar que a xente se vai autorregulando. Pero hai días que digo, nin de coña. O sea, se non nos din por aquí, o sea, nin de coña nos regulamos. Entonces iba a empezar a xente a falar de auténticas animaladas, de poñer... É que eu non sei se te acorda, por exemplo, unha época que se pasaban vídeos de decapitacións e cousas así no instituto. Sí. Sabes? Entonces, a línea... Animaladas, sí. O sea, é como unha cousa moi bruta, pero a línea entre empezar a mandar cousas suaves e chegar a ese punto é moi fina, porque sempre vai haber o mítico graciosillo que vai meter historias polo medio. Entonces, non sei eso, se deixar liberdade absoluta ou limitalo. A ver, pero creo que a liberdade de expresión ten que ver máis co dereito que tes ti a expresar, sabes, as túas ideas, conceptos e tal. Eso eu creo que logo xa vai máis rollo, en plan, o que se admite e o que non se admite en redes é distinto, tío, porque unha decapitación, sabes, unha animalada destas, sabes, non sei, é distinto, sabes. Pero onde mete o filtro? Claro, a min o problema pareceme ese, sabes? Como pasa en Instagram, non, onde mete o filtro? En censurar o pezón dunha tía. Xa, ou, sabes? Que a min tamén parece unha cousa como máis inocente, pero ao mesmo tempo, se non censuras o pezón, podenche empezar a meter cousa máis erótica, que é, sabes, que é o que non queren. Entonces, é o que che digo que teño días, non sei que pensar. A veces pareceme super razonable, que realmente pareceme razonable que poida haber pezóns de tías e hai de tíos, pero que despois é que, o sea, é que somos os pajilleros, o sea, sabes o que che digo, en plan, a sociedade é moi pajillera, rollo, e molalle o morbo, molalle ver peña desnuda e tal, entonces é moi difícil, sabes, chegar ao punto de que meto ou que non, ou senón que poñen Instagram para adultos, sería outra... No, a ver, tío, separalo máis. Non sei. Tío, de Free the Nipple eso tiña que joder, en plan, se podemos enseñar os meus pezóns que as miñas tetitas de man boobs, claro. Porque, joder, a ver, eso, sabes, tiña que ser así, joder, en plan... Sí, logo, tío, que haya un pouco máis de filtros e o contido tira un pouco máis a un rollo máis pornográfico, pois, sabes, que traballen e que teñan xente aí... Porque, claro, donde diferencias a erótica? O sea, dunha tía que imagínate, que estamos na playa, non? Estamos cunha chavala, están tetas e salimos todos, en plan, bueno, co peito descoberto. Eso é unha foto totalmente normal. Sí. Pero, en que, sabes, pero despois aparece, imagínate, unha tía, non? Facendo unha postura sexual, enseñando as tetas, que iso ao final son tetas, é o mismo.
Como, sabes, pero como facendo unha postura sexual, chimpando un tipo, chimpando. Facendo, sí, calquera cousa, rollo, que non se vexa o resto, imagínate, pero que se vexa... entendes o contexto, non? Entendes o contexto. Entonces, como filtras eso? Un por un? O sea, é que é como unha situación... Pero a xente, tío, ademais, en Insta, en redes, tío, a xente está aburridísima. Se ve tal, eso denuncia, non é, xa está. Iso tamén é verdade, o que están dicindo por aquí, de que despois xa entramos nas cousas que vexan éticas, as persoas. Xa, bueno. Sabes que... Pero, ao final, demostramos bastante que o que nos deixan... a nosa, o sea, as decisións que nos deixan a nosa ética suelen acabar bastante mal. porque somos, bueno, bastante depravados. Eso que eu son bastante positivo. A ver, eu creo que todo eso, en plan, bueno, sen ser eu aquí unha eminencia feminista moi tal, pero bueno, eso é un pouco a hipersexualización do corpo da muller, non? En plan, sí, está claro. Tío, hai xente que... Tío, que sei, é que agora vénseme á cabeza... Que é mellor non decir cousas concretas. Sí, pero eu que sei, tío, eu que sei, que estás na playa cuns colegas e hai un mítico que é un puto neandertal que está... Sabes, ve un paso unha tipa en tabla e se ponse... É que iso... É que, sabes? Aí a petar... Claro, é que iso é o que me refiro. Porque ti podes ter o filtro de decir, sabes, o sea, é unha tiantita, sale unha foto, tal, e dache igual. Pero é que a ese neandertal... non lle vai dar igual. E vais a poñer aí o que dis ti, non, a petar no peito, prácticamente. Entonces, pero bueno, eso cada un despois xa entra de, bueno, por brama aí como un gorila espalda plateada. A ver, eu confío que ao final é, como todo, ir educando a población. Xa. Pero poñelo hoxe totalmente libre pareceríame, o sea, unha auténtica locura. Nin hoxe nin mañán, eu en plan... Iso vai ser unha cousa creo que moi progresiva. E ao final... No, pero que as sociedades non avanzan. O sea, a ver, eu espero, o sea, eu espero que sí. O caso é que ao final hai cousas moi primitivas e poderíamos entrar xa noutro debate, sí, é outro debate, pero... É outro debate totalmente distinto, pero eu creo que sí que avanzamos. O sea, de feito, moitas cousas. Vexo bastante máis neandertales tampouco no sentido totalmente peyorativo. Pero bueno, vexo, o sea, máis neandertales a edade de nosos pais é así que a nós. Sinceramente. Ainda que siga habendo... Iso é unha sensación que che dá a ti, pero eu anticipo che que non, Pero a ver, o sea, ainda que siga habendo xente que máis, o sea, habrá o tonto máis tonto, pero eu creo que en conxunto sí que podes, imagínate, falar de con máis respeto e tratar de máis temas. Sí, homes, a ver, ca sociedade actual, que eu que sei, con un que vai ao bar do Carrollo e tal e tomando algo, sabes o que che digo? Hai moitas cousas que en plan nós como que temos moi interiorizadas que non se deben decir ou que son ideas que non poden ser que están mal. Sí. E que a veces fastidiame un pouco tamén que criticamos como moitísimo, non? A nosa xeración e as que veñen detrás. Pero que nós somos iguais. Pero é unha locura, pero é que estamos continuamente como super pesimistas nese tema. Pero eu, sinceramente, creo que non. O sea, creo que a nivel social e cultural sí que avanzamos. Despois temos outras taras por moitos problemas que hai a maiores, como son os das redes sociales, que ten, bueno, partes positivas e negativas, que imos entrar xa agora nese tema. Pero creo que en xeral sí que non sei, podes entrar a razonar moito máis cunha persona da nosa idade ou anterior que a ver, pero a razonar temas un pouco máis complejos, me refiro. Se ten que razonar a alguén dos pais igual razona mellor tamén con unha da súa quinta que tal. Sí, claro, con un da súa quinta, cos temas da súa quinta. Aí estamos, sabes? Sí. Pero eu creo que somos máis conscientes socialmente agora, aínda que despois non fagamos nada por cambiar as cousas que están mal, pois fixamos moi pesimistas, pasotas, vale, pero eu creo que sí que o razonamos un pouco máis. A ver, eu, por exemplo, todo eso, en plan, digoche que non, que somos iguales e tal, sí. Porque mira, eu fai pouco tuve unha conversación con meu tío e tal, sí. E estaballe dicindo, tío, bueno, era entramos un pouco, así un pouco política, pero bueno, o PP chupa, vale, eso está claro. Estábamos falando que decía, bueno, joder, en Galicia e tal, tío, a ver se dá marchado o PP e tal, as novas generacións, me cago en Dios, non serán todas tan fachas e tal. Sí. Joder, meu tío é novo, que sei, terá 40 e poucos e tal. E díxome, mira, eu cando era novo tamén pensaba como a ti que nós íbamos cambiar algo. O PP segeu. Pero a ver, unha cousa é que siga o PP ou que sigan determinados partidos, e outra cousa é que a mentalidade da xente non cambia. Tamén é un conxunto de ideas. Pero ti tamén ten en conta que agora, por exemplo, hai moitísimo, o sea, vota moitísima menor xente que antes. O sea, ao final a representación das nosas xeracións son moito menores que a da idade do teu tío, por exemplo. Entón, iso tamén non hai que ter en conta. Sí, bueno.
Por eso, por dar unha punta aí e tal, que bueno, dentro do pesimismo desta sociedade, pois quería entrar tampouco, o sea, tamén niso como afectan as redes sociais. Bueno, un pouco de partes positivas, negativas da... Positivas, negativas, tío, pues, mira, en plan, seguimos así un pouco, o sea, falamos de multiculturalidade e tal. Sí. Pero bueno, a outra cousa que tamén contribúe é a normalizar todo tipo de corpos. Joder, ti cando entras en Insta, sabes? Sí. Ves... Sí. Eu que sei, xente ao mellor con o da pega, que sei, vitigilio, non? Sí. Ou xente que non ten un corpo normativo, tal. Joder, que hasta certo punto é un escaparate para que a xente diga, tío, isto non, o sea, está normalizado e tal. Pero ao mesmo tempo é un escaparate comparativo. A min é que a min as redes sociais, a min as redes sociais, o sea, que depende do día, estou totalmente polarizado para un lado, para outro, vou intercambiando aí, porque é que non teño nada claro as súas facultades, en plan, como algo bo ou malo, porque ao final é iso, vale, eu teño imagínate, teño un corpo non normativo, publico, vale, de puta madre, non? Sí. Pero ao mesmo tempo, estou me expoñendo a 4 tontos que me insulten, ou estou vendo a foto de abaixo, que é un corpo normativo, entonces digo, hostia, pois, como é normativo, eu teño tan metido na cabeza, digo, hostia, pois a min gustame máis este, e ainda por encima que me gusta máis este, o meu estamos criticando. Sí. Entonces depende tamén como tu tomes ti, é como tome a xente que te sigue ou os falsos amigos, sabes? Sí. Bueno, entonces sí, non sei, pareceme como super complicado filtrar. É máis leválo de forma sana, porque ao final é moi fácil caer nas redes sociais e nos números, por exemplo. Xa, eu teño máis seguidores que a ti. Continuamente valorando o resto, sabes? Nas redes sociales, máis likes, máis seguidores, máis todo, sabes? É que recórdame moito un capítulo de Black Mirror, que é un serión que se non viste este de lo que ver, que puntúan a xente, non? O sea, como, bueno, suelen ser como capítulos de carácter futurista, así bastante pesimistas. Entonces, no futuro ese o que hai é como un sistema para puntuar a xente. Entonces, eu, imagínate, ti tes unha cafetería, eu vou á túa cafetería, posme un café, se mo faz mal, ou me miras mal, ou me contestas mal, eu puntúote mal. Entonces vanche baixando as estrellitas. Entonces, que pasa? Que acaba habendo xente con moi poucas estrellitas que está marginada da sociedade porque a xente non confía nelas, as empresas nos queren contratar. E pasa un pouco eso, o sea, a menor escala, non tan heavy, porque non podes ver directamente, o sea, así tan directamente, pero sí que mete un pouco de medo o nivel de sobreexposición que temos nese ámbito, o sea, que calquera pode ver eso, as túas ideas, sacanche un tuit teu dicindo calquera animalada de hai non sei canto tempo, despois din, este non ten ningún seguidores, pero sigue a non sei cantos, e máis sigue a cuentas que non me caen ben, entonces xa non me interesa esta persona. É como un cúmulo de cousas que a veces me raya un pouco. Sí, no, está claro que en plan, bueno, en plan, ese rollo de que é que ao final tes tantas opinións dos demais, tío, que acaba che importando por puta inercia. Porque, sabes, que sei, tío. Non sei. Acábalo tendo arraigado. E despois, sabemos que podemos entrar en tema ligoteo. A utilizar as redes, o tema ligoteo, utilizar ciberchispeo. Iso que, velo parte positiva, negativa, como velo o tema? Como unha parte natural, non? Porque eu que sei. Sí, pero o sea, ti que prefires? Por Twenty pasou fai 50.000 anos por onde se metían máis fichas que por Twenty. Pero Twenty era aí un TQ e tal, sabes? Era ao final TQM 888, eso era un pouco que único que había. Oye, pero eso era un aproximamiento. Hombre, sí, pero é que agora non crees que é todo por redes. Sí, a ver, ao mellor igual como demasiado, que despois igual chegas en persona e dis, a ver, pero se chegas en persona e dis, eso non sei, terás que... Porque, joder, ligar, quero dicir, a ver, eu non digo moitísimo, pero a ver, é que joder, se me pillou noutra época. Joder, hai que saber ler a energía e tal. Pero se ven ela onde ti, poste eso xa non é que sea redes sociales ou que non, sabes? Bueno, pero igual claro, ao mellor esa persona que titubea moito por redes sociales é un machazo, sabes? É que está, ou igual nós que pillamos como un pouco a época pre-redes que, joder, na época que empezamos aí ligotillo e tal, pois estábamos, o sea, non había redes, o sea, non podías ligar por Instagram, digamos, ou non había Tinder, ou que eu recorde, polo menos. Entón tienes que ligar ali. Entón como que igual o temos máis interiorizado, pero xente... Ou por mensajes de texto. Eso, ou xente que... Pero xa era con xente que coñecías, o sea, non é o rollo da... Sabes, eu non sei como se pode tomar unha persona xa antes, tío, que só ligou... que a xente...
Era como continuabas a conversación. O teu círculo, pero, sabes, sempre había unha persona en común entre ti e a persona que estabas ligando. Sempre, tío. Ou continuabas a conversación. Empezabas falando en persona e despois podías seguir. Pero agora, sabes, se solo falas con unha persona por redes sociais e non estás acostumbrado a esa interacción así tan humana, igual en persona choca un pouco, non che parece un pouco difícil? O sea, igual ese é o rollo negativo que teñen, que en plan, que se a xente acostúmbrase tanto a interactuar por redes que ao mellor en persona, sabes? Chócalle moitísimo, sabes? Digo eu, o sea, que non sei, a mí pillou un pouco prehistórico, xa levo moito tempo con parella, non foi así, entonces é como, Dios, sabes, non sei, non sabería que facer. A mellor época foi cando estabas chispeando por aí, teno claro. A miña época de malote, Que animalada, tío. Bueno, vamos a... Que a ti, que opinión che merece que os movimentos políticos, bueno, e sociales tamén... Eso, a expresión de como un conxunto de ideas é un conxunto nas redes sociales. Pois eso, pues como un Twitter de un partido político, sabes? A min pareceme ben mentre se respeten o resto. Que pasa? Que eu creo que un problema que hai é que tamén dá moito pé a que a xente como que se agrupe demasiado e darlle voz a determinados colectivos demasiado fanáticos que entran a cañón, sabes, é iso, que xente que non reflexiona, é que, claro, tampouco quero poñer exemplos concretos, sabes? Pero políticamente poño sen problema, Pero sí que é verdad que tamén dá moito pé a iso, a verdade pé a xuntar xente, pois que xente que razona, e xente que ten os seus colectivos, e dá visibilidade, e que pode abarcar máis xente que igual non sabía do tema, e te metes e tal, e te interesa. Ao final, as redes ahora son publicidade. Que iso ao final, sí, é divulgación, e pode te interesar e sentirte integrado nun grupo, que sempre está ben. Ao final o ser humano é un ser social. Pero, claro, tamén dá pé a contraparte. Os listillos de clase que son máis listos que nadie e se agrupan para dar polo de atrás, basicamente. Claro, que bueno, ti imagínate en Twitter box, sabes? Eu falo, claro, vin que chupen a polla. Sí, está ben. Unha paliza un reonazo. Está ben. No, por favor. Pecha a ubicación. Bueno, pois, eso, sabes, en redes... Imagínate, en redes hai menores, sabes? En plan, bueno, falaremos deso tamén. Sí, pois eso, imagínate un menor, despois entramos máis no tema dos menores, non? Sí. Pero eso, que se encontre ideas, sabes? É unha fase na que ti estás formando o teu cerebro as ideas que che parecen ben, que mal. Sí, sabes? é moi peligroso. Entras no Twitter de Vox e dis, Dios, isto de que os negros son uns hijos de puta parece má polla. Pero que iso, o sea, realmente, ti imagínate, unha chorrada, como que como a ti no... Sí, como a ti no partido, ese que dixeras con 14 anos. Pois méteche unha falta a un chino, e nese, o sea, tes as hormonas revolucionadas e tal, e dis, me cago no chino que votou. Sabes? E ves en Instagram unha plataforma anti-chinos e dis, que estos son os meus, en plan, é que son os cabróns os chinos. E postan a matinar niso. E vanche dando argumentos superpopulistas que suelen convencer bastante, rollo, que se non te paras a pensar e non tes o bagaje e o criterio para razonalos, o sea, podente convencer moi fácil. Entonces é moi fácil caer aí nese pozo que despois para salir telita. E para quitarte o arraigamento ese que tes, ese pensamento tan profundo, é super complicado. Hai xente que o consigue, pero sueles quedar un pouco, un toque de rancio, suele che quedar sempre, suele dar un pouco de tufillo. De cheiro a quemac, a coñac, Totalmente. Sí. Bueno, a ti que che parece eso da, por exemplo, bueno, a sobreexposición, a trafajo, a sobreexposición dos menores en redes? A min é que, a ver, a min non me parece mal que subas unha foto, imagínate, ti vas, eu que sei, vas de viaxe, subes unha foto co teu fillo, ca tua parella, con teus pais, con que queiras, sabes? E sale, pois, un menor, vale. Pero que despois entramos, é que ao final o ser humano a veces somos moi retorcidos e queremos sacar, sabes, crédito de todo. E hai xente pois que se intenta lucrar directamente disto. Entonces ves infinidade de contas cheas de pais con menores, camuflan un pouco, non, de saco unha fotillo con mi hija tal, despois na base do texto empezan a poñer todo o que fixeron no día a día, que tal, non sei quen lle pegou, despois que un aparece chorando, bueno, non sei se viches, que a cociñeira esta española, agora non me sale como se chama, se podes poñer polo chat. Bueno, unha cociñeira moi famosa de Masterchef, que ten un fillo, que ten un fillo con síndrome de Down, e subeu un vídeo berrándolle ao fillo chorando e tal. Sabes, o sea, que
que necesidade tes de maltratar, é que non sei se chama, para mí é un maltrato, porque ao fin, o sea, non polo feito de que te chorando porque berres, senón de porque que sentido ten enseñar algo. O máis normal do mundo é que ti fagas unha cafrada e veña túa nai e che diga, sabes, che bote unha broncaza e bueno, chores e se dá unhas patadas no cu que che ardee, vale. Sí. Pero dai a mostralo en redes e que iso quede aí, e que a xente poida velo e xulgalo e ainda máis. Ver o tía catro. Sí, pero tamén é triste que o faga a miña tía. Porque ten que publicar eso? O sea, que necesita? É unha bizarrada hasta certo punto, tío, que estás demostrando que claro, cal é a idea tras facer unha publicación así, non? Que é o que pretendes? O sea, cal é o que te motiva a facer eso, non? É que é o que a min o que non me colle na cabeza. Está dicindo tamén por aquí que se nós como pais deixaríamos ter aos nosos fillos redes sociais. Ti que dis? A ver, é que, eu que sei, que ten calado se cadra, sí, pero eu idealmente digo, o crío aí no medio do monte, nunha choza. Claro, pero despois é un mítico, non? De van ao cole. Xa, todo o mundo ten móvil, todo o mundo ten redes, entonces ao final é como, vale, eu quero que o meu fillo sea distinto, pero ao mesmo pero non distinto para mal. Claro, que entonces ao final pois sabes, teñen que ir un pouco encamiñados co resto da sociedade, é a miña opinión. Entonces, se o resto teñen, aínda que lle alargues un pouco os anos, non? Que lle atrases un pouco a chegada desas redes, pois eu creo que ao final debería acabalas tendo, porque ao final que iramos ou non é o futuro. Pa ben ou pa mal. Joder, eso é unha faceta máis da vida, como que andí, non? E ao final, canto antes te meta a hostia. Sí. Canto de son varias, se te metes a hostia de máis abaixo, non a meter de máis arriba, o sea, porque, bueno, eu opino eso, a verdad. Eu creo que, bueno, volvendo ao tema dos menores e tal, está en plan, eu creo que xa eso que do que falamos, que se fora tua tía tamén estaría mal. Sí. Pero se ti eres influencer, en plan, se ti vives das redes sociales, eso, tío, sí que está peor aínda. Porque, en plan, eu creo que está sacando crédito, sabes, de un menor. Sí, a ver, de feito por eso fixo de YouTube Kids e este rollo todo, porque tiñan un lío cas contas que sacaban beneficio de menores, porque non sei se conoces a Verdelis, rollo, pois, o sea, é unha tía, é que non me importa falar en plan mal dela directamente, porque non me parece ben o que fai. O sea, é unha tía que ten como 7 ou 8... A ver, tampouco somos o proxecto de Xurso Salvaxe, é Verdelis, que che ten polo loco. É unha tía que ten como 6 ou 7 fillos, ou non sei cantos ten xa, que de cada fillo, o sea, monta un espectáculo público en YouTube increíble. Entonces fai vídeos do parto, do posparto, bueno, xa do embarazo todo, claro, de como levan o resto dos irmáns o embarazo, de como levan o resto dos irmáns despois do embarazo, de como o leva ao cole, se o maior, claro, o maior xa é bastante máis, o sea, levalle bastante idade máis pequeno, como se relacionan, o sea, ten aí vídeos infinitos para facer. Entón, ao final está vivindo dos seus fillos, de enseñar a vida toda dos seus fillos, o que fan todos os días, o sea, un blog diario da súa vida cos seus fillos. O sea, pareceme increíble. Tío, ter a túa intimidade tan exposta, tío, é de locos. Tío, eu se fora fillo dele, cando teña 20 e pico anos, veixo un vídeo deses e que digo, ti é que estás loca, desnortada, macho. Sí. Querencho como supernormalizar, non? Falanche como unha cousa supernormal. E hai xente que lle entretén velos, que o respeto. Sí. En plan, bueno, pode xente de calquera cousa. Sí. Pero, o sea, incitaría a todo o mundo a que non vexa ese tipo de contenido, porque claro. A ver, eu digo que basen o seu contenido, sabes, en menores, sabes? Porque, joder, se eres influencer e tes un fillo que subiu unha foto del de puta madre. Pero eu, como distía a Verdelis esta, que é como pa... O sea, é que ganas deles, tío, o sea... É a túa ferramenta de traballo, o sea, a túa ferramenta de ingreso... Como que ten un can pastor. Totalmente. Sí. E a ver, claro, que non dudo de que lle queira aos seus fillos, pois quereralle, sabes? Pero igual hai xente que non. Porque hai xente de todo tipo neste mundo. E haberá xente que teña os fillos esclavizados prácticamente, que, bueno, xa pasaron máis casos de pais que lle obligaban aos fillos a salir en redes sin eles querer, porque a xente lle gustaba, dáballe likes, entonces eles ganaban cartos. Xa. E iso é moi triste, é moi heavy. Eso, para mí, se lle tienen que quitar os fillos inmediatamente. Hubo unha movida de eso, de un youtuber que era Nordeltus, non? Sí. Que o pai tiña un montón de coñezo, pasta. Pero bueno, sí. O tema tal é que eso, tiña un montón de pasta e como que lle pagaban as entradas para os eventos cos youtubers e tal. Sí. Era un neno pequeno, que sei, cando facía os vídeos igual tiña 12 anos. Sí. Ou menos, era chaval. E claro, salía aí nos eventos gravándose cos youtubers de fondo. Claro. Era en plan, tío, pero que cojones está pasando aquí, sabes?
super turbio, e ademais esa época con 12 anos que eres repelente, que cheiras a can, sabes, que dá asco mirar para ti, sabes. É que o tema é ese, que é como que cho pintan todo de moi color de rosa, pero é que ten un trasfondo tan turbio que, sabes, nunca sabes a profundidade que ten o tema. Nunca sabes hasta que punto eses nenos queren salir, non... Despois, creo que aparecera unha que o neno vomitara e obligar a comer o vómito, non sei que, berrando e aí e tal, o sea, como a que mira que gran obra estou facendo, que estou educando de puta madre ao meu fillo, en plan, o sea, o que estás é maltratando públicamente. Literal, o sea, está lo vejando, pero dunha maneira... Non polo feito de eso que falábamos antes de Bernard, de espuñelo, tío, estás loca. Sí. Mira, decían aquí, Macaulay Culkin. Home, estamos profundizando moito no tema dos menores e tal. Sí. Pero os actores, os nenos que fan anuncios e todo eso, os nenos son menores traballando, tío. Pero Joselito, sabes? O sea, ou a outra señora esta... Bueno, me sale ahora. Bueno, o sea, en España houve varios casos tamén dese tipo. O sea, de nenos que os... Ao final é como o prototipo de... A Marisol tamén. Esa, Marisol. Xusto era que estaba pensando. E ao final era como un pouco... Bueno, Michael Jackson... Bueno, sí, Michael Jackson tamén é un exemplo... Michael Jackson o pai alumbraba, ya. Sí. Bueno, ele é a todos, o sea, cando montaron os Jackson 5 e anda que non fixo cartos, o sea, ese home co... Bueno, é un pouco o prototipo do que hai agora. Igual agora, pois non lle poden zoscar, tan exagerado. Pero ao final hai outras maneiras peores de tratarte que pegándoche. No anterior programa de o que pasara en Lugo que... non te acordas? A noticia esta sí. Empezou o reino da hostia. Pois totalmente. Era o menor. Bueno, iremos encamiñando a etapa final. Damos unha voltiña máis. Tes algo por aí que che quedara atrás? Nah, eu creo que non, Pero, bueno, pois nada, vamos a ir pensando... Se non, volvemos sin problema. Vamos falar un pouco... Bueno, hostia, hoxe estamos pouca xente. Non hai problema ningún, home, isto todo para arriba, despois indiferido. Sí. E hai unha cousa que me rebenta muchísimo, que é, o sea, que a min mátame vivo. Non vou dicir máis nada, vouche pedir a túa opinión e despois seguimos co tema. Que opinas do feísmo galego? Ou bueno, ou se queres explicalo primeiro. Isto creo que hubo un programa que tamén o mencionamos e tal. Sí, así un pouco por encima. A ver... Bueno, se queres dar unha pincelada do que é. Dá. O sea, o feísmo galego apodóuselle a forma que temos... O estilo arquitectónico que temos os galegos de, por poñer un exemplo, imagínate, pois eu teño que facer un cerrado para as ovellas e poñolle de cancela un somier, que iso vímolo todo o mundo. Despois teño que ampliar un cacho a palleira, e a palleira de pedra, pois poñolle bloque e un cacho duralita. Ese é o, bueno, un par de exemplos do feísmo galego. É o de facer galpóns. En plan, antes nas casas, nas eiras había 50.000 galpóns, unha palleira, un galpón para guardar a leña, outro galpón para guardar o carro, outro galpón para, sabes? O que digo aquí, un pouco como Portugal, tanta beleza e tanta decadencia ao mesmo tempo. Sí que é verdad, porque igual ves unha... Pero en Portugal as zonas rurales eu non as asocio así como... Sí, bueno, sí que chega ben. Igual outro tipo de arquitectura. Pero é o que dis ti, ao final, bueno, o que din aquí, que é como unhas casas super chulas, ao meu parecer, de pedra, desta pedra do país, así moi guais, é xusto pegado, sabes, metido cun cemento un jalpón de bloque. A ver, bueno, eso joder, bueno, hasta certo punto do feísmo galego ten que ver ca necesidade que había de, sabes, de adaptarse, non? As casas eran de pedra e tal, pero, tío, Galicia foi unha zona moi humilde sempre, sabes? Sí. Entonces, pois... Eu que sei, a mí non me gusta porque eu son amante da arquitectura refinada, non? Pero das casas de pedra, da pedra do país, e de ir a unha veiga que teña un valo de pedra, digo, Dios, isto mola a Cristo, tío, que leva 300 anos feito, sabes? É que claro, agora igual lo vemos co prisma de que agora a pedra é cara, as casas de pedra son super caras e tal, pero antes a pedra era do que se facían as casas o que había. Porque había penedos no monte, literal. Basicamente, entonces é como que nos choca moitísimo ver agora o que sería un produto super caro con algo super trapalleiro, pero que realmente hai xente que ten unhas casazas de antes que non ten recursos para facer, bueno, eso, para facer un galpón ao lado para meter as ovellas ou para o que sea. Pero bueno, sí que é verdad que, claro, a nivel estético, que eu son bastante así cuadriculado, interesa o tema, pois parece un pouco brusco, non me resulta agradable. Porque vas por zonas, imagínate, zonas de Cantabria, ainda falábamos outro día,
E Cantabria, claro, ten algunhas zonas que están como máis arregladas e así, entón ves as casiñas todas ben arregladas e sempre queda máis bonito. Ou que falamos a veces, imagínate, zonas como Allariz aquí. O sea, a min Allariz parece má hostia, todo de pedra, así, que pasa? Que é moi difícil que todos os veciños estén de acordo, sabes, que ningún decida meter unha pincelada de somier. Bueno, é que nas zonas que son monumentales, polo menos en Santiago e na Coruña e Ferrol creo que tamén é así, supoño que eso, que nas zonas monumentales a fachada non é que sea do concello, pero manda el nela, sabes? Se queres cambiar as ventanas, tens que pedir permiso. Que opinas diso do tema de patrimonio, de que intenten... Joder, pois eu creo que é todo positivo, tío, en plan, ao final faz unha zona, tío, que... Sabes, que é para xente que joder, que é máis bonita, máis, sabes, máis está máis restaurada, tal. É que é unha cousa que como, o sea, ti como dono da túa casa, se che mete, jode moito, non? É unha cousa de joder, non me deixan poñer as ventanas que eu quero e tal. Pero despois ao mesmo tempo, unha vez desos pueblos esos que están como super, claro, todo aí ben posto, tamén lle damos mérito e dicimos, buah, isto é a hostia. Pero igual nos paramos a pensar que é por ese tipo de historias, porque ya anduveron tocando a moral aí aos veciños continuamente. A ver, por iso que o pensamento colectivo sempre trae máis cousas boas que malas. Eu teño un somier de cierre para unha finca, pero está tan ben feito que queda ben. Sí, joder, eu tamén, hostia, a ver, é que eso eu estou no criticando, pero é que todo mundo temos eso, creo eu. O mítico de ter unha lavadora para meter cousas fora, rollo. Unha nevera, unha nevera, mirando unha nevera de estantería, sí, joder. Sí, ali na bodeja, sin enchufar. Sabes, ao final é buscar eso é un pouco o pre-reciclaje, non? A pre-reutilización, máis ben. Sí, joder, porque daquelas, tío, me cago en Dios, se tens que levar unha nevera hasta o punto limpio desde a aldea que varios tambores de lavadora de macetas. Tío, que haxa un criminal. Sí, auténtico OG. Sí. Original Galicia, ¿eh? Galicia Aesthetics, totalmente. Buah, joder, eu, por exemplo, os carros na casa dos meus abuelos, sabes, fixeron como unha mesa e tal aí de puta madre. Pero eso queda, porque claro, ese é o nivel de que xa se considera rústico e tal, antigo. Pero o sea, porque senón un somier vello oxidado nunca se vai considerar rústico. Entonces todo depende do... Home, igual o integramos tanto, pero bueno, levamos moito tempo con eles, eu creo que non nos acostumbramos. Sí, bueno, joder, que agora o monte está moito mellor que antes, ti antes ibas polo monte, polas pistas da parcelaria, podías ver unha escombrera, unha lavadora tirada. Sí. Os ríos, tío, me cago en Dios, había de todo menos troitas. Os ríos eu creo que siguen estando bastante cascados, O sea... Sí, a ver, depende. Troitas hai menos, eso digo eu que eu... Sí, e a xente sigue sin respetar tamén moitas zonas. Falta moito respeto, non crees, chuzos? É que hasta certo punto eu creo que, por exemplo, nas aldeas como tes un sentimento de que é a túa zona, dis, me cago en Dios, como que non pode ir coller unha cuba de agua ao río? Sí. Meter a cuba pola silveira esta toda e reventar de catos algeiros? Sí. Como que non? É meter tubos, a culpa do concello que non ten limpio o río, é que tal cual, sí. Ao final, bueno, é un pouco pasar a bola, non? Empezar a meter as culpas ao resto. Sí, anda como aí un pouco a línea, non? Sí. Pero bueno. Despois anotaches por aquí, setas, amaín, castañas... Que idea che trae esta cabeza? Joder, porque estamos no tempo, non? Son as castañas, as setas... Bueno, Samaín xa pasou, pero... Bueno, sí, pero podemos tocalo... Bueno, como che gustan as castañas? Asadas, cocidas, crudas? A min crudas. A min tamén. E cocidas. Eu creo que... Así, de feito, como menos me gustan son asadas. Eu igual, Vos que opinades aquí polo chat? Eu creo que... Seguramente a maioría sean asadas, non? Porque é o típico de... Sí, é porque é o máis fácil, tío. Pelar as putas castañas para cocelas me cago en Dios. Tamén che digo, puto coñazo, Home, sí, tamén as podes pelar por cocidas. Sabes o que fago para comer as crudas? En plan, meto yo como un recorte todo alrededor. Sí. Pois está ben o truco, porque eso quedas así nas uñas e hasta dói despois. O sea, para quitalo, cuidado. Que eu miro, teño a uña... Quedas co dedo lambido. Claro, cortei a uña e tal, pero corteina tanto porque me doía, tío. Sí. Sabes, escaldo as 3 minutos en agua fervendo e logo que está ali... Eso está bastante interesante. As castañas tamén están moi boas en guisos, así, con carne, unha salsilla, falle unha salsilla de viño aí, un Málaga virgen. É que, bueno, a castaña antes era a pataca que habían, sabes, aquí. Sí, a ver, eu estou seguro de que se comera castañas 2 veces por semana ou 3, en vez de patacas estaría hasta os mismísimos delas. Pero cansadísimo, pero así de vez en cando, non, un toque distinto. Castaña con leite. Está ben. Eso existirá. O castañas sea, estás troleando ou fais a ver, realmente, na tua zona? Postres con castaña, eu iso tampouco exactamente, pero postres con castaña están vos. Como se di, marrón glacé? Sí. Eso é francés, non? Sí. Está bu.
Eu tamén unha vez sabía má azúcar. Tamén, é verdade. Ao final é castañas... É castañas e azúcar. Sí, pero bueno, sí que é verdade que, ostras, a mí os postres con azúcar, os postres con castaña encantan. Vai, que a castaña en sí é a hostia. É un alimento bastante guai, O sea, como que é dulce, pero hasta certo punto é saciante como unha pataca, sabes? Porque sí. Carbohidratos. Eu a castaña vexo un pouco como a ti, así ten moitos matices, porque dis, igual para collela e tal, está un pouco rabuda, así, que pincha e tal, e despois está vai avanzando e esta che sabe ben, sabes? Sí. Pero ten varias capas, a dos pinchos, despois esta que che joda as uñas, despois a que se meter na boca é como meter seca, chaval, as taninos. E bueno, teño por aquí unha curiosidade que me pareceu super interesante, que estaba lendo isto, claro, a fundamento, o sea, non sei exactamente o rigor que ten isto, esta noticia, pero pon internet pero claro, a ver, vino en varios sitios, entonces pareceume super interesante. É que hai unha teoría de que os galegos descubriron Australia. Nin británicos nin hostias, os galegos. Hostia. Porque nunha época, o sea, nunha época anterior a que foran alá o resto, aparecen como unhas construccións que se parecen moitísimo aos hórreos. E que son construccións que fixeron os aborígenes ou que supoño, non? É que pénsase que foi, claro, de galegos que poderon, sabes, chegar alá e así. Entonces son unhas construccións que se parecen un montón aos hórreos que se chaman pataca. Pataca con K. Entonces a min eso deixoume o que ven sendo de atrás un pouco roto. Porque dixen, isto non pode ser tanta casualidade. Hostia, pataca, hórreo, literalmente non se pode ser máis patrimonial. E despois, aínda por encima deso, hai un árbol na Coruña que non está datado, pero pénsase que é anterior ao descubrimiento, entre comillas, de Australia polo resto, que é un árbol, chamase metrosoidero ou non sei, outro nome que non sei nin decir, é que é de origen australiano, na Coruña. Claro, non está datado, que é máis vello que a puta madre. Eso non coincide, que fai ese árbol aí? Eu creo que marcharon un día a dar unha volta, unha noite de esmorga, e cantaron, e dixeron... É que Australia é as antípodas de Galicia, non? Non hai outra zona na Terra que este máis, sabes, máis vexos. Non sei se... Creo que Nova Zelanda ou unhas islas desa zona. Bueno, si... Eso tuvo que ser unha noite de cantada. Sí. E chegaron alá e dixeron, estes tíos están morenos, joder. Están morenos, me cago en Dios, un aborigen, chaval, así que nariz chata, negro como un carbón. Eu estou seguro de que, igual chegaron alá e tiñan patacas e dixeron, pois nós metemos as patacas nun couso que nunha estrutura así e así. E os outros dixeron, pataca. E quedou o tema de, isto é pataca. Canguro. Eu estou seguro. Canguro, en plan, cando chegaron os británicos. Sí. Bueno, non sei se é verdade ou é o mítico TikTok que pon un dato de mierda e che acorda. Sí. Pero en plan, canguro é canguru en aborigen, que significa no te entiendo. Sí. Os británicos, sabes, virían un canguro e diríanlle aos aborígenes, eso que canguru, sabes? Sí, é que ao final moitas palabras, o sea, veñen de aí. Eu quero pensar que foi así, que chegamos alá. Entre da semana pasada, da anterior, que falamos da tía da primeira viaxeira da historia en documentar o viaxe e tal, galega. E isto dos australianos, que me parece... Ártabra, digámoslo así, porque era no siglo V, chaval. Era romana de milagro, Non, home, non, era galega de pura cepa. De pura cepa. É que de pura cepa. Isto é igual. Como a Rosalía. É que isto é igual. Foi Manoliño alá e dixolle, pois, pataca. E quedoulle pataca. Os sorreos para guardar patacas. E dixo, de regalo dame a semente esa que xa levo a planto alá ao lado do río. É que isto parece unha polla, a verdad? Non ten fotos. No, é que, xa, claro, o guai sería meter fotos. Claro. Que pasa? Que despois en formato radiofónico tampouco nos pega moito, porque enseñar unha foto dunha cousa que non podemos ver. Sí. Pero bueno, creo que opinades dos nomes de aldeas galegas? Eu cada vez que paso por Bendoiro parto o meu cu. Hai algúns que son unha hostia. A ver, son moi prácticos, son moi pragmáticos. Cando estuve no 112, tuve que estudiar todos os concellos e tal, e aí en plan Pol, Zas, Santiás. Hai estudios enteiros sobre eso que o sea, son bastante interesantes, pero ao final eu creo que a maioría son moi pragmáticos. De o Foxo, pois Foxo porque era un burato, xa, sí. sabes, de eu que sei,
Nombres de árboles, carballo, sabes? O sea, máis básico que eso non hai 20. O carballiño, o mismo. Xa. Pero os que sean así patrimoniales. Pena rubia, aí está. Pena rubia. Cerpunzóns. Cerpunzón. É que tal cual, Por aquí cerca hai unha aldea, bueno, unha aldea non, sabes? Pero como se chama? Foi morto tan poñendo. Guldrigans. Sí, é verdad. Sí. Guldrigans. A mí a verdade que, o sea, é un tema bastante interesante, porque ao final axúdanos un pouco a entender tamén a cultura, sabes? Ao final a toponimia é cultura galega pura e dura. E dependendo da zona, pois puñenlle un nombre ou outro dependendo do que había ali. Agora xa se mezclou un pouco todo, non? Eu sou xa apuesta e sacoche o tema de toponimia ao nivel máis local, chaval. Como se chaman arbeigas, Buah, ao final, en todas as aldeas son todas iguales, Sí. A Cerrada, Trijans, Vilariños, a Fonte Salgueira, non sei que. E nin idea de por que chamaban así, que é o... Tío, que eso... é o asunto. En plan, esa herbeira primigeniamente, tío, sabe Dios cantos... Claro, igual estaría na túa familia, sabes? É o mítico do río ou tal, non? Que está pegado ao regueiro, vale. A da casa, bueno, sí. Pero as outras son como, Dios, os nombres trambólicos. Pero eu creo que non se rayaron ningún minuto en poñer eso. Que, por exemplo, foi, chamolle, vou alá ao río, vale. Pois vou vai. E outro, pois o que diste, pois vou a Toxeira, vou. Sí, Campo da Tomba. Sí. Totalmente. Bueno, pois eu creo que para ir aquí tirando para o final dialogaremos un pouco co chat. Sí, se queredes tedes algunha dúda aí de illa para ir finalizando o tema. Estamos poucos hoxe, Sí. Eu que me cortei o pelito, mira que guapo estou. A verdade é que sí, bastante espectacular, eu tamén. O caso é que tampouco lle metí moito. Entonces andamos... Son de puta madre, iba a dicir o nombre da cadena, pero hasta que me... Pero é que non... Depois sales cunha chapa. Aquí. Cando me paguen, lo que sea. Sí. Aquí por 7 espectadores, mira, un corte de pelo gratis. Sí. En promoción aquí digo, este es lo mejor que hai. Diga, aquí canto levades co Twitch? Pois 3 capítulos. Levamos, que? Sí, 3 capítulos. Nin un mes. Estamos arrancando, pero estamos arrancando con moita forza, eu vexo... ou polo menos vimos a divertirnos, non? Un pouco sin máis. Supón, isto non é ir a salsa erva seca, nin hostias. Entonces, joder. Falando de traballos... Pero que ademais supón nos dar esfuerzo, porque tío, temos unha cova que é hostia. Sí. O sea... Bueno, así, sabes, a forma de modestia. A forma de modestia, que somos é que eu poñome a falar son a hostia, o sea, que non podo parar de escoitarme. Non porque seamos máis interesantes ou menos, porque, joder, outra cousa que... Joder, nos cando preparamos isto máis ou menos, sabes, facemos un pouco de guión, sabes, para que non sea un puto caos, como, bueno, a ver, o primeiro que conste que a min gustoume. Sí, claro, a ver, era máis caótico. É que a min de feito como me gusta falar é un pouco así, non? Ir hilando, meter aquí e dali, o caso é que si que a nivel da xente que nos escoita pode ser un pouco caótico. Un pouco máis Cristo, sí. Están dicindo, que ides facer nestes streams? Pois xa veis, falar un pouco de todo, basicamente do que nos apeteza. Sacamos temas. Despois intentaremos traer invitados tamén para que aporten un pouco máis, que non seamos así o noso careto aquí sempre solo, que xa sei que, bueno, somos a hostia e tal, pero que non quita da outra, dá gusto mirar para nós, pero é outro tema. Entón, pois, para ter así algo de temas frescos e así, é máis alguén que fale un pouco con propiedade, non? Porque nós damos así para diante e igual a veces parece que sabemos un pouco, pero non é verdad. No, a ver, eu solo me guían as miñas vivencias, pero joder, se por exemplo un día queremos... É que, a ver, a primeira invitada iba a vir o programa anterior, pero bueno, cousas da vida, non pudo ser, que foi cando cancelamos. Pero joder, traemos a unha traballadora social e podemos falar eso de un montón de cousas, tío, de racismo, sabes? É unha persona que vai a ter moita máis idea que nós. O sea, nós porfiamos moito, pero canto menos o fagamos, mellor, sabes? Nós ao final o que podemos falar é un pouco buca chancla e fala barato de, a min pareceme que isto ou aquilo, non? Sí, claro. Isto, opinións. Pero bueno, eu que pretendo facer, sobre todo cando veña xente, é deixarlle pé a que falen, sabes? Ao final tampouco me gustaría interferir demasiado na súa opinión. Porque ao final, sabes, non é claro, tampouco vas ter unha persona e empezarlle a meter caña. No, joder, home. Pero sobre todo nós vamos a traer, sabes, persoas que controlen o seu campo. Pa semana cando traemos a Galloso, a ver que... Claro, se ven un arquitecto e me enseña un plano e me di, esta columna aguanta, e iso... Que a mitad vale. Sí. Ainda, sabes, por moito que yo diga, van a decir, ti, chaval, que te dis? Para cando un speedrun de Galicia. Buah. Ostra. Outro día, tío, eu xa o dixen, pero o noso soño, bueno, o noso soño, sí. O meu polo menos. Creo que vos o que vas dicir e podes dicir que sí. Sí. En plan, sabes, que isto, tío, sabes, estamos aquí 9 personas empezando de chill.
unhas cervecitas, conversasaos, tal. Pero, tío, facer unha webserie, tío, pasa que é un traballo da hostia. Sí, a ver. Tiñamos que... Pero bueno, ao final, eu creo que estaría guapísimo. O noso círculo de amigos, compañeros e así é bastante amplio. Eu creo, o sea, como coñecementos temos, despois que teñamos o tempo e as ganas, porque a veces somos un pouco baguetes, por si é outra cousa. Pero hai que seguir dándolle caña, pero eu creo que sí, que a nivel medio, sobre todo a nivel cabeza, somos capaces de realizalo. Despois técnico tamén, cabrón, se tienes unha artistaza. Pero témolo todo, se non facemos é porque non nos sale os collos. Pero estamos excusando un pouco, senón despois vai pensar a xente e decir, estes son uns inútiles. Sí. Déixame meter un pouco de... Nos, a verdade é que apartado creativo técnico, témolo, bueno, pasa que... A min apretame a vida a veces, eu que sei. Sí, agarro todo o brazo e digo, chuzo, veña, tal, despois dirme ti payaso, non sei que. Entón andamos aí un pouco a petirrar e a cousa pois acaba como acaba, pero a intención é sempre pura e boa. Mira, Malvivindo, tío, sería a polla. Pero eu algo rollo era visto, sabes, que sea moi representativo do rural galego. Sí. A mí outra cousa que me gustaría facer... Con humor parecería a polla, sabes? Outra cousa que me gustaría facer bastante é ir polas aldeas, tío. Rollo, ir polas aldeas, falar ca xente e enseñar un pouco, sin que sea como na TVG. De que che vayan falando ali de... sabes o que che digo? Sí. Non vou dicir nada, porque iba a soltar unha faltadaza. Hoxe pasou unha cousa bastante peculiar, que eu creo que deberías dicilo, sí. Eu creo que deberías dicilo. Home, porque foi o primeiro... feísimo, Bueno, a ver, eu estaba todo tranquilo e chegoume un mensaxe deste home que me dixo, buah, estou flipando, nin te imaginas que nos acaba de seguir no noso Instagram. Eu dixenlle, quen? E podes continuar a... Eu dixenlle, é unha conta verificada, non sei que. A ver, quen é, non sei que, tal. Era, bueno, a Radio Galega, non? Segueunos. A puta Radio Galega, a puta Radio Galega, E nos plan, de puta madre, non sei que. Somos enemigos. Sí, totalmente. Agora xa non hai opción de colaboración. No, o sea... Nin de promo, nin nada. Destrozaste nosa vida. Sí. O sea, porque eu dixenlle, hostia, William, tío, segueunos a Radio Galega, tal, está verificada, non sei que. Porque me apareceume a notificación. Sí. E cando fui mirar a seguidores, e no, tío, foi un follow polo follow, tío. Sí. Pero que cojones, desde que haces fallas, que tipo de community manager ten a puta Radio Galega? Aparte, o sea, teñen que ter a un tío ou unha tía ali seguindo xente e quitándolle o sea, que estamos locos. Tío, pero eres a Radio Galega. Tío, que relájate un pouco de mangancha, un pouco de xogo. Tampouco te flipes. Claro, se non queres non sigas, pero que hostia, que cale a motivación detrás de eso. Pois nada, segueunos a Radio Galega máis un programa que non sei que. Radio Galega stalkeando dous chavales contando uns contos. Pois totalmente, sí. Pois eso, sabes, seguirnos e darnos un follow a Radio Galega máis un programa da Radio Galega que non vou dicir o nombre para non darlle publicidade, que se joda. Sí. Pero unha puta mierda non sei que cultural. Que será o mismo tío, a mesma tía dándolle, sabes, cambiando de conta e seguindo, pois vale, esta sigo aquí, por sigo aquí tamén. E quítolle. O community manager da Telegaita que está, eu imagino ali, non está cerca do Monte de Goza, Telegaita. Un tío nunha oficina. Seguir, dejar de seguir. Así con todo o mundo para conseguir followers. O que pasa, tío, que se... Hostia, eso é moito 2010, eu non sei, xa non sabía que... En que punto é rentable, tío, que cojones? Que teñen un bot na Radio Galega, non entendo o sistema. Pois nada, eu desde aquí ofrézome Xosé Ramón Galloso. Contrátame, porque o community manager que tedes en Radio Galega é un puto pringao, non sei que hostia facedes. Nos contratamos a alguén por un bocadillo se quere realizar esa función, pero que a Radio Galega, pouco vai cobrar, seguindo por un bocadillo. Parece pouco. Un bocadillo, bueno. Non de embutido, é dunha loncha. Claro. Un queixo deste de largo. É máis baguette, máis baguette que o pan de masa madre. Estou falando de pan, que pan temos en Galicia. Dime conta indo a Asturias. Bueno, indo a Asturias é máis sitios. Pero aquí temos un pan increíble. Aquí un saludo a todos os panadeiros de Galicia se quere alguén patrocinarnos ou mandarnos un bocadillo. Porque que de feito sempre o contraste, tío, pan de panadería ou do super, tío. Que é unha puta locura, pero que o do super é unha mierda. Cómpralo ás 12 e vas comer e xa está duro. É que totalmente, é outro derecho dos días. Parecemos aquí personas de 60 anos falando, pero é que totalmente... É que eu disfruto das cousas boas É da vida. que aí chegamos a este punto que xa empezamos, claro, a disfrutar estes temas, non? De un bocadillo cun chourizo da casa, así cun pan bo, xa eso é calidad de vida, chamaríalle eu. Eu aspiro a disfrutar toda a miña vida dese tipo de... É que para mí a tarde perfecta é, tío, ahora en inverno estar no medio do monte, imagínate. Eu que sei, vas ás setas, chegas ás 7 á casa de noite,
Dios, pos aí uns chourizos con papel albal na cociña de ferro. É que o plan que propoñí... frío para quitar o frío, eso. O plan que propoñías o outro día era bastante de locos. Ir ao Miño, pescar ali... Bueno, mirei pescar. o precio do hotel e quitarnos matana, tío. Pero tienda de campaña. Imos ao Miño ali e facer que pescamos, polo menos. No, pescamos, que ali é para ir a carpas, Black Bass. Bueno, pescas en morte, é aquilo que... No, sí, como son especies invasoras, tipo de las pescar como se queres ir con dinamita. É que vouche parecer un psicópata, pero non pesquei na miña vida. En serio? Nunca me dou especial interés, máis que nada por estar ali tanto tempo parado. Pero se me levas un pambo, un chouriciño, eu vou ali comendo, tomando algo, entonces pareceme, o pitillito ainda non cheguei a ese punto. Pero igual empezo, mira o que che digo. O sea, pois a min pescar, tío, xuro por Dios, o sea, fai moitos anos que non pesco, Bueno, non fai tanto só, pero eu que sei... A mí o que máis me gusta é pescar en río, No mar é, eu que sei, porque é o máis fácil, vas botar ali... O sea, están dicindo aquí, sin licencia, ollo, cuidado. Pois totalmente, para no, sacar. Pero para as especies invasoras, no. No, o que tens que facer é pescar, o sea, non podes nin pescar nin con cucharilla, nin con miñoca, nin con nada que este dirigido como a troita. Xa. Pero ti se pescas, imagínate, con a carpa, pescase con millo. Con millo dulce. Ostras, que sí. Sí, é interesante. eso pa diante. De feito non hai nin temporada, podes ir fora de temporada e da igual. Aprendendo con lume de carozo. Sí, Eso... e o Black Bass pescase con gusano de carne. Porque a troita entralle moito menos a eso. É que ti, eu creo que ti se non me equivoco, estuveras de axudante de produción en Monstruos de Río. Verdad, con Jeremy Way. Eu son un puto friki, pero dos bichos en general, Sí, é verdad. Bueno, un día tiñamos que dedicar un capítulo a túa persona falando de bioloxía, animales, sí. Pero eu biólogo, sí, eu sei sabe, datitos, pero biólogo non sou. Que era biólogo de porrela, pero é máis interesante incluso co que sabe. Porque esa incertidumbre que che crea, non digas eso, empezar a decir... teñen que vir un par de chavales, teñen que ser... Totalmente. Vamos traer un par de biólogos tamén algún día, estamos traballando neles, chavales. Pero nada, sí. Bueno, eu aquí iría xa, pechando un pouco, levamos unha hora e media, falamos algo de todo, hai que deixar temas para a semana, que vai haber seguro. 2 minutos, vou ler aí un pouco. Entonces, sí, eso sí. Bueno, que vos pareceu, chavales? Dádenos feedback. Matar peixes ca mirada. Bueno, é que iso da pesca... A ver, eu que sei, eu gustame moito, pero... A min... Por exemplo, eu cando vou levar un peixe mato sempre ao momento, nada máis collelo. Xa, a min iso diz que me dá un pouco de mal tal. Despois... No, eu polo feito de matalo, non, a mí o que me parece mal é xente, tío, que leva unha puta troita 2 horas... Bueno, unha troita... Xa, hasta a casa, que... Pero no puto cesto coleteando, tío, me cago en Dios, colle... Eu que sei. É que eu sempre tuve un pouco... As lubinas duran moitísimo fora da agua. Sí. Eu sempre tive un estigma un pouco en plan da pesca, de que me aburriría un pouco porque polo rollo que collín un pouco de pesca mar, sobre todo, non? De poñer ali a caña e estar ali sentado. Que a ver, sabes, estamos falando e tal, estou contento, pero tampouco é un plan que me volva loco, porque gusta así un pouco máis de movimiento. Pero por exemplo, ti cando vas pescar con despois no río, claro, meterte ali no met, eso sí que me parece máis interesante. Tiras, tío, cando che pique, tío, a min dame un subidón de adrenalina, tío, que é unha locura. Meterte ali polo medio dos algarrobos. Claro, tío, vas co vadeador polo medio do río, estás ao final, tío, cando vas polo medio do río, todo un entorno da hostia, super bonito, tal, ves de todo, sabes, un montón de bichos. É a polla, sabes? A mí o que me convence é o plan de asar os chourizos e... Pero facemos ali unha fogueira tamén. Agora poderás... Eu sujeto xa caña. Tío, pois as carpas son grandes, tiran. Pois sí. Bueno, pois nada, chavales, se non me dades feedback, marchamos, Vamos arrancando, que senón eso, despois que... Digo, esta xente... Peppermint, eu entrei moi tarde, empezamos unha hora máis tarde do normal. Sí, pensar que levamos aquí 3 horas. Sí. Non, home, pero isto faise corto, porque aquí entre... A mí sempre se me fai corto. Eu de feito botaría falando outra hora máis tranquilamente. Sí, home, sí. Que pasa? Que despois sempre ve un mítico simpático. Está moi largo, escoitar o tan largo. Pódelo parar, vas a YouTube, darlle pause, sigues despois. Porque tens que entrar na túa conta e despois páralo e sigues. Podes seguir escoitando no coche, na casa ou no váter. Que eu consumo bastante contenido aí, teño que decir. Ti eres de defecación rápida ou... Can caga, tío. Así xa para cerrar o podcast, pareceme un tema interesante. Redes sociales, tío. Sí. Chegamos a un punto no que é imposible cagarse en o puto móvil. Sí. O sea, joderonnos. Sí que nos joderon, De feito, a veces pasa, non? Teño o móvil cargando, ou tal, vou a baño. E quedo-me pensando e digo, que facía eu agora nestes momentos? Antes, ainda lía a parte de atrás do gel, sabes? Pero agora, sabes, teño que dar a imaginación.
Porque senón o de pasmar pa plaqueta tampouco é unha cousa que me divirta moito. No. Eu non quero sabes, necesitas estímulo completo. Totalmente. Mira, bueno, ahora nada, marchamos, veña. Sí. É que se non xa volvíamos a abrir o tema. Sí, se non enganchamos, deixámoslo para a semana. Bueno, pues nada, chavales, seguídenos en Facebook, en TikTok, en Insta, en todos os putos sitios nos que nos podades topar, ali vamos a estar. Twitter, eu que sei, eu creo que non arranca, pero eu creo que non vamos a arrancar. Pero temos bastante mierda. Pero demos de arrancarnos, así que ser moi felices, comer moito chourizo con pan. E hasta a semana que ven. Hasta a siguiente, parroquia.